já estará tudo bem. Okay. E agora tenho que ver de novo, está bem? Portanto, se faz favor. Muito obrigado. Começamos. Bem, bom dia a todas e a todos. Quero empezar, en primeiro lugar, expresando o meu agradecemento á Sociedade Martín Sarmento por convidarme a estar hoxe aquí. É para min un motivo de enorme orgullo e satisfacción estar conmemorando o Día da Arqueoloxía hoxe aquí, convidado por unha sociedade que representa tantas cousas positivas na arqueoloxía portuguesa, pero tamén na arqueoloxía europea en xeral. E quero tamén comezar desculpándome porque o meu portugués non é o suficientemente bo e, por tanto, vou a falarlles en galego, que é unha lingua irmá e que confío en que vostedes poderán comprenderse maiores problemas. O título da miña conferencia, como poden ver aí, é Torques, Caldeiros e Sacrificios, Manifestações, Rituais e Dinámicas Sociais na Protohistoria do Noroeste Ibérico. E cando un fala desta temática, na Sociedade Martín Sarmento está case que obrigado a comezar con esta peza icónica que teñen aquí nesta casa, que é o coñecido como carro votivo de Guimarães ou carro votivo de Vilela, que foi atopado no ano 1920 na Bousa do Custodio, no Monte da Costa Figueira, freguesía de Vilela, Concello de Paredes. Este bronce apareceu conxuntamente cun espeto ao arrancar un piñeiro nun terreo sen cultivar. Foi propiedade do médico investigador Eduardo de Freitas e foi ofrecido á Sociedade Martín Sarmento en 1938 polo seu fillo Luís de Freitas. Aí vemos o deseño que está publicado na tese de doutoramento do profesor Armando Coello. Esta é a vista cenital da peza nunha fotografía que puiden facer onte mesmo. E, resumindo, o que vemos nesta peza, neste esquema, son dúas parellas de bois que temos aquí, que tiran do carro en sentido oposto, e logo temos un total de 14 figuras humanas. Dúas delas están aquí, rodeados con esta circunferencia, que son dous sacrificadores que están sacrificando un animal que podemos identificar como unha abella ou cabra. E logo temos oito figuras aquí que fan unha especie de desfile ou procesión. Catro delas neste lado son figuras masculinas que levan unha espada ao ombro e un escudo circular. E estas outras catro son, teñen sido interpretadas como posibles figuras femininas ou nenos, pero en todo caso son figuras que levan un bulto na espalda, nas costas, que ten sido tamén interpretado como unha posible ofrenda. E despois temos aquí dúas figuras sobre os eixos destas rodas que se vencellan ao goberno do carro. E outras dúas figuras nestes outros eixos de interpretación máis dubidosa. Este é o carro co aspecto que ten actualmente, que se pode ver aquí na vitrina, pero tamén existe unha proposta de reconstrucción do Armando Coello algo distinta, na que os catro bois tirarían do carro na mesma dirección. Aquí vemos unha vista de detalle, por exemplo, deses guerreiros coa espada no ombro, e tamén outra vista de detalle dos bois coas persoas que van, digamos, encargadas do seu goberno. E esta é a escena de sacrificio, con ese animal que, como digo, pode ser interpretado como unha ovella ou como unha cabra. É interesante destacar que o carro de Vilela prodúcese relativamente perto, a uns 44 kilómetros de distancia, doutro bronce ben coñecido aquí en Portugal, que é o de Celorico do Basto, que poden ver nesta outra imaxe. Como digo, están separados uns 44 kilómetros, unhas 9 horas e media, 10 horas de distancia camiñando. Este bronce de Celorico é distinto.
Aquí temos marcados os principais motivos que aparecen nel. É unha peza, esta son a vista en, por, ambos, por ambas caras, por dicilo así. É unha peza que ten na súa parte frontal un prótomo, unha cabeza dun bóvido. E logo unha procesión de animais na parte superior, que son o primeiro máis próximo prótomo de bóvido é un carneiro, logo unha cabra, unha posible ovella e, en último lugar, un porco. Toda esta procesión disponse sobre unha figura, sobre unha base que ten forma de trenzado, e logo temos na parte inferior un torques, esta parte interpretouse como unha serpe inicialmente, pero parece que, sen dúbida alguna, por paralelos tamén que veremos despois, que é un torques fragmentado, que lle falta un extremo, e nun dos laterais temos tamén un caldeiro e un sacrificador que ten un machado tamén apoiado no ombro. No? Esta peza foi atopada por unha celos no ano 1895. E é unha peza que, infelizmente, está en paradoiro descoñecido. Estes dous bronces deron lugar o carro de Vilela e este outro obxecto de Celorico do Basto, a súa proximidade xeográfica, o teren aparecido en datas relativamente próximas, a que a revista de Guimarães se convertise, por decirlo así, nun lugar de debate en torno ao significado destas pezas. Non? Aquí temos na revista por Joan Maluquer de Motes no ano 52, por Antonio Blanco Freijeiro no 57, José María Luengo no 54 ou Gómez Tabanera no ano 1966. No? Esta é a primeira páxina e a portada do artigo máis relevante destes que acabe de inventar, na miña opinión, que o de Antonio Blanco Freijeiro, un dos grandes arqueólogos galegos, catedrático nas universidades de Sevilla e Complutense de Madrid durante boa parte da súa vida, e ese artigo ex voto con escena de sacrificio que saiu publicado no ano 1957. Por que é interesante o bronce de Vilela, o carro votivo de Vilela? Por moitas razóns, eu creo que o interese da súa desa escena desa iconografía que acaba olvidable, pero ademais porque quizáis está para mí un achado que, por decirlo así, mira hacia o pasado e un pouco tamén hacia o futuro. ¿No? E logo, por outro lado, temos, como xa vimos aquí, o bronce de Celorico do Basto con unha serie de inscripcións lusitanas que nos refiren a todo ese mundo do sacrificio que, digamos, estamos vendo xa representado nunha iconografía, pois algo distinta neste bronce de Guimarães. Por lo tanto, temos neste achado, o carro de Vilela, unha serie de elementos que remiten ao, digamos, momentos anteriores e posteriores tamén. Estes son os obxectos típicos do banquete no bronce final do ámbito atlántico, púrpulas, espectros articulados, cuncas e vasos metálicos, soportes con rodas, caldeiros e obxectos que nos falan da práctica do banquete como un evento de gran importancia no occidente ibérico. E o espeto de aquí, de Vilela, que puiden analizar onte con un equipo de fluorescencia de rayos X, isto que nos indica este tipo, esta técnica analítica, é a composición da liga con que estivo feito, con que foi feito esta peza, e aquí o que temos é unha composición binaria, é un bronce sen chumbo, feito con aliaxe de cobre e estaño, e unha composición relativamente similar ao que temos nestas pezas do bronce final. Polo tanto, hipotéticamente, quizáis poidamos situar esta chava nun momento tendo en conta pois, esa vinculación con tradicións anteriores e tamén ese carácter precursor con respecto a manifestacións de época posterior, tentativamente quizáis podamos situar
este achado do Monte da Costa Figueira, de Vilela, en algún momento, quizás, da primeira idade do ferro, por decirlo así, entre o século VII e o século IV, III, antes da nosa era. Momentos posteriores, esta iconografía do sacrificio está xa, hoxe xa bastante representada, ben coñecida no noroeste peninsular, grazas a unha serie de bronces que foron aparecendo xa dende finais do século XIX. Referime xa a este de Celorico do Vasco. Logo temos outros tres bronces de procedencia descoñecida que se conservan en museos de Madrid, o máis mellor conservado, máis importante de todos eles, que logo veremos en detalle, é o Instituto Valencia de Don Juan. Temos outras dúas pezas no Museo Arqueolóxico Nacional. E logo, en datas máis recentes, apareceu esta, ou apareceu, foi recuperada nun castro probablemente de Lalín, un espolio feito por furtivos, ainda que a peza hoxe está afortunadamente no Museo de Pontevedra, esta outra no norte de Galicia, da Praia da Bastilla. Estos foron os seis bronces que publicamos un apreciado colega de Maiseu, Óscar García, de Maiseu no ano 2003 en Arquivo Español de Arqueología, dando a coñecer un grupo de pezas con esta iconografía moi interesante, pero que todavía plantexaban bastantes dúbidas, porque, como podemos ver aquí, varias delas non tiñan publicamos despois, con outro colega, Raimundo Garens, este fragmento de procedencia desconhecida do Museo Episcopal de Vigo, un museo catalán. Mas en datas posteriores teñen xa, afortunadamente, comezado a aparecer este tipo de bronces en excavacións arqueolóxicas. Este fragmento que temos aquí procede da cidade de Lucus Augusti, no recheo de formación dunha calzada ou vía urbana, dunha cronoloxía de época Flavia, e este outro obxecto, que se conserva enteiro, prácticamente enteiro, procede tamén do norte de Galicia, do castro de Punta Atalaia, no concello de Lugo, que foi atopado no verrugo dunha construcción nun contexto de cambio de era. Novamente, e a semillanza da peza de Celorico, temos esta decoración de sobeado e trenzado, aquí a procesión de animais, o torques, o prótomo, probablemente de bóvido, que ademais representa ao mesmo tempo a folla dun machado. Despois, temos a coñecer este outro obxecto que remite o mesmo tipo de iconografía, pero moito máis sinxelo, únicamente un machado cunha representación dun torques nun dos seus laterais. Isto aparece de maneira casual nun castro de Mondoñedo, novamente da provincia de Lugo. E, por último, o achado máis recente é este do castro de Vilalonga, que hai algo máis dun ano, aparece nas excavacións do archivo. Novamente, pois, o torques, o prótomo zoomorfo, aquí unha figura zoomorfa, un prótomo de carneiro neste lado, e unha decoración, novamente, consolidado ou trenzado. Podemos xa, polo tanto, ir completando o mapa de distribución que antes pois, constaba prácticamente de un par ou tres puntos, con todos estes achados de época reciente, que, como podemos ver, se concentran no norte de Galicia e, sobre todo, na provincia de Lugo, trazando unha especie de diagonal que é moi interesante e que xa propuxo recentemente a profesora Pepa Rey Castiñeira da Universidade de Santiago e que probablemente teñamos que seguir explorando no futuro, porque hai unha serie de converxencias entre arqueolóxicas, neste momento, de finais da Idade do Ferro, entre esta zona do noroeste de Portugal e oeste de Galicia, xa próximo en Asturias. Vémolo nos bronces sacrificiais, nos monumentos con forro e en certas formas da olivería e tamén da cerámica. Ben, estes bronces, como digo, de finais da Idade do Ferro e xa de comezos da romanización do mundo romano, de cronoloxía, polo tanto, un pouco posterior a este carriño de Vilela, digamos que comparten motivos iconográficos, pero podemos clasificálos en dous ou quizáis tres tipos desde o punto de vista do tipo de representación que ten. Alguns deles representan escenas de sacrificio,
cos animais, cos seus sacrificadores, mentres que outras pezas mostran estes motivos, o machado, o torque, os prótomos, o caldeiro, en disposición estable, como vemos aquí nesta peza de procedencia desconhecida do Museo Arqueológico Nacional. E logo, esta terceira peza, de Punta Atalaia, do norte de Galicia, onde o que temos é un posible híbrido entre as dúas variantes anteriores. No? Aquí temos, por exemplo, os animais en procesión, pero non vemos ninguna figura humana, ninguna representación de sacrificador. En todo caso, como digo, o máis relevante destes bronces é a recurrencia dunha serie de motivos iconográficos que podemos relacionar con rituais sacrificiais. Estes motivos son seis que vemos aí, o torques, o machado, que sería o torques, aparece como unha especie de ofrenda sempre ao lado do caldeiro sacrificial, como logo veremos, o machado, que evidentemente é un instrumento empregado no sacrificio, o caldeiro, que está relacionado co procesado deses animais sacrificados e eventualmente o seu cociñado posterior, eses prótomos, esas cabezas de animais que rematan as pezas, os motivos zoomorfos, que son animais sacrificados, e logo estes sobeados, que son ou trenzas, que son a base sobre a que se representan estas escenas de sacrificio. Todas estas pezas teñen varios destes motivos, moitas deles representan os seis motivos, e outros representan ao menos catro. En ese bronce aparecido en ese castro de Mondoñedo, que como vimos era moi sinxela, únicamente cun machado e un torres. O interesante, en todo caso, é que esta iconografía relativamente complexa atopamos, se consideramos as pezas situadas máis ao norte e a situada máis ao sur, que é o Celorico do Basto, temos unha distancia lineal de 260 km, que para a altura unha distancia considerable. Nun territorio no que hai moitas diferencias regionais, na Idade do Ferro, nos inicios da romanización, pois na arquitectura, na cerámica, esta magnífica decoración arquitectónica que, por exemplo, vimos de ver agora aquí na colección da Sociedade, non aparece no norte de Galicia, temos diferencias na cerámica, temos diferencias na arquitectura, temos diferencias en moitos outros aspectos do registro arqueolóxico, pero, sen embargo, neste plano simbólico e ritual, hai unhas semellanzas moi notables que non son non é relativa, non é doado explicar. Estas son, por ver un pouco máis de detalle, este bronce do Instituto Valencia de Don Juan, estas son as láminas que publicou Antonio Blanco Freijeiro na revista de Guimarães, e este é o esquema publicamos Óscar García de Maiseu no noso artigo do ano 2003. Temos o último animal, que é un oso, que non é un oso de pequeno tamaño, probablemente un cachorro, pero en todo caso non é un animal que adoitemos ver nas representacións sacrificiais de época, ben sexa, pre-romana ou romana. Un posible paxaro, que está facturado, é unha serie de animais que van acompañados dos seus sacrificadores. Un deles aparece xa entre a última víctima, que, ou a primeira víctima da procesión, que sabemos desde a parte frontal, que é un carneiro, e este caldeiro, que aparece cunha, representado con unha grande calidade, e como vemos, a folla do machado na parte inferior, e o torpes, este torpes de doble escocia, estas son vistas de detalle da peza antes da súa restauración. Aquí a representación do oso, por exemplo, este sacrificador con esta espada, o torpes no chan, e aquí vemos xa algunhas vistas da peza restaurada, novamente con torpes no chan, o caldeiro representado un gran alto grau de detalle, e pois aquí unha vista máis frontal o sacrificador, que como podemos ver leva un torques, esta outra figura que tamén leva outro torques, aquí o carneiro e a espada e novamente o papel. Aquí temos unha serie de detalles que amosan, por exemplo, como se asocia o machado a ese instrumento sacrificial o torques desta peza
do Museo Arqueolóxico Nacional. Aquí, en cambio, en este outro bronce de Lalín, que temos é a folla do machado o Torques situado sobre vela, e tamén nesta peza de cariño, novamente con forma de machado, na que o Torques aparece no arranque da folla. Por lo tanto, todas elas teñen certas diferencias, máis unhas semellanzas tamén evidentes desde o punto de vista iconográfico. E estes bronces remiten a un sacrificio animal que ten unha certa semellanza co coñecido como o sacrificio romano coñecido como a suobitaurinia, que era o sacrificio dunha ovella, dun bóvido e dun porco, que temos representados en moitos sacrificios romanos, como podemos ver aquí, e que se caracteriza, igual que os sacrificios do ámbito galaico-lusitano, pola combinación das víctimas, sacrificaba a combinación de especies animais e tamén pola súa xerarquización. É dicir, neste sacrificio parece claro, como logo veremos, que non todas as víctimas teñen o mesmo, non todos os animais sacrificados teñen o mesmo valor. Estes sacrificios coñecemos tamén en ámbito portugués con uns poucos epígrafes en lingua lusitana, pero alfabeto latino. Este é o de Lamas de Goledo, no que unha serie de animais parecen ofrecidos a diversos deuses. Estas inscripcións teñen dado lugar a longos debates sobre a súa interpretación e a súa lectura, e vamos entrar aquí neles, pero basicamente este é a idea de animais que se sacrifican de maneira combinada a diversos deuses. Esta é outra inscripción que a de Cabezo das Fraguas, con a mesma idea, un sacrificio a distintos deuses, un touro que se bóvido, probablemente, a víctima de máis valor que se ofrenda a Reba, ou a Rebe, a divinidade máis importante, e é tamén convinte sinalar que esta, ademais, esta inscripción aparece na cima dun monte, que é un santuario que foi excavado pola doutora María João Correia Santos do Instituto Arqueolóxico Alemán, dando lugar ao achado dunha serie de estruturas que quizáis podamos relacionar cun momento anterior do santuario, en a que aparece, nunha das súas fases, estes fragmentos de ganchos ou de fúrgulas que probablemente teñan tamén un significado relacionado co sacrificio, unha función relacionada co sacrificio e o banquete. E aparecen nun momento estas pezas de comezos da segunda idade do ferro, probablemente século IV, século III. O cal nos está falando, pois, novamente, dun espazo que na longa duración foi empregado como santuario e no que esa inscripción en lingua lusitana e alfabeto latino, o que está plasmando, quizáis, un ritual que se facía nese lugar dende séculos atrás. E, por último, este outro epígrafe, que é o de Porte Alegre, no Alto Alentejo, que, novamente, reproduce a mesma idea, sacrificios de animais a certas divinidades, pero unha cantidade moito máis elevada se interpretamos estes X que vemos aquí, que é máis probable, como numerais, como número 10. Se están ofrecendo 10 ovellas, 10 touros ou 10 bóvidos, etcétera, certas divinidades, a un total aproximado de 35 divinidades. Por último, máis ao sur ainda, temos este altar do Castrejón de Capote, un castro de Higuera la Real, na provincia de Badajoz, de mediados do século II, do século II a.C., no que temos o que parece un altar, unha mesa con un banco corrido, que se abre a rúa central do poboado. O castro foi probablemente destruído polas tropas romanas no momento no que se estaba celebrando un banquete, un gran banquete colectivo. E, polo tanto, temos o rexisto moi ben conservado, foi excavado por o profesor da Universidade Autónoma de Madrid, Luís Berrocal Rangel, e apuntando a un posible sacrificio de víctimas combinadas e xerarquizadas de uns 23-24 animais. Por tanto, un tipo de ritual moi semellante ao que vemos nos bronces e nas inscripcións.
E ademais, un tipo de ritual que, quizáis, pois, con diferencias lógicas, puido tamén ser acollido nesta grande cabana do Castro de Viteiros que tive o placer de visitar onte en compaña do doutor Gonzalo. Unha grande cabana con banco corrido, quizáis para acoller estes grandes banquetes colectivos, tal como refire o propio estado. Aquí temos nestas tabuas representadas as tarifas sacrificiais, as secuencias de animais que se sacrifican, na que hai diversas diferencias. Nunha delas, por exemplo, relativa ao número de víctimas, se ten dito que estas pezas pois, representaban tríadas ou sacrificios triples, o que eran sobre taurinias. Aquí podemos ver que se caracterizan tanto os bronces como as inscripcións por unha certa variabilidade no número de animais sacrificados, 8 no bronce de Instituto Valencia de Don Juan, 4 no Cerro Rico, 4 en Punta Atalaya, 3 ou 4 no museo, na peza do Museo de Vic. Tamén hai variabilidade nesas inscripcións lusitanas. Non hai un certo patrón, non hai un patrón identificable no que se refire ao número de víctimas que se sacrifican. Mas sí podemos ver certas tendencias. Por exemplo, tanto en bronces como en inscripcións, hai unha certa tendencia a que o primeiro animal da procesión, do sacrificio, sexa unha cabra ou un carneiro ou un ovello, un ovicaprio. E tamén hai unha certa tendencia, como destaca aquí en vermelho, a que os animais que pechan a procesión sexan un ovicaprio e, finalmente, un porco. Eso vémolo tanto en bronces como en inscripcións. Sen embargo, se nos vamos á presenza de bóvidos, de touros ou de bóvidos en xeral, vemos que só aparecen mentados nas inscripcións, pero non aparecen representados nas procesións dos bronces, onde son eses bóvidos os atopamos como, como prótons, no remate da peza e únicamente representando a cabeza a un tamaño superior. Tendo en conta que os bóvidos aparecen, si aparecen mentados nas inscripcións, é probable que eses prótons de bóvidos tamén deban ser interpretados como víctimas sacrificiais. E, como digo, estes testemunhos teñen unha ampla dispersión no occidente da península ibérica. No ámbito máis septentrional, esa zona representada ou sombreada en vermelho, temos os bronces, logo temos o territorio destas inscripcións en lingua lusitana e alfabeto latino, e por último, o número 11, aquí no ámbito máis meridional, ese achado do Castro de Capote con ese altar aberto á rúa central do povoado. Por lo tanto, un tipo de ritual, na miña opinión, de orixe indoeuropea, que aparece tamén de orixe indoeuropea, que, por lo tanto, se puido ter feito ao longo de séculos neste territorio occidental da Península Ibérica, pero que aparece especialmente representado en época romana. E isto é un fenómeno moi interesante que tamén temos que tentar explicar. Quizáis porque os romanos facían un tipo de sacrificio semellante a súa taurinia, consideraron que podían, a través do ámbito ritual, empregar ese tipo de sacrificios como un elemento de, digamos, interacción ou de conexión cultural. Digamos que era unha maneira, non é doado de explicar, pero que era un ritual que ao mesmo tempo era distinto, pero que tamén era, de certa maneira, comparable. E, polo tanto, quizáis por esta especie de sincretismo, de converxencia ritual, os romanos toleraron ou incluso promoveron este tipo de representacións e de manifestacións rituais como un elemento de manifestación identitaria en ámbito galego-lusitano. Por iso temos nestes momentos semellante abundancia de testemunhos relacionados con este sacrificio. Os bronces, por exemplo, constituen unha mestura moi interesante de elementos de tradición local ou pre-romana con outros que apuntan a certas converxencias ou semellanzas
coas representacións sacrificiais romanas. Como elementos típicamente autóctonos locais, atopamos, por exemplo, a presenza do caldeiro no lugar do altar. Nas representacións romanas que rematan esa procesión normalmente en un altar que vemos aquí, nos bronces, eso está substituído por un caldeiro. É un elemento típicamente local. Como tamén son locais, esas representacións de torques e de terizados. Igual que a variación no número e na secuencia de animais representados, a ausencia do touro na procesión, que aquí vemos neste altar romano, que, como decía, nos bronces só vemos nos prótons, ou a presencia do oso como unha víctima sacrificial no bronce do Instituto Valencia de Don Juan, que non atopamos ninguna representación de época romana. En cambio, como semellanzas, como elementos que apuntan a converxencia con esa representación sacrificial y romanas, pois o feito de que a acción, o punto central da acción, sexa o remate da procesión, ese caldeiro ou altar, no caso da procesión romana, as connotacións dramáticas do acto de sacrificar o animal, que vemos en moitas representacións de sacrificios romanos, pero aparecían tamén, como vimos, nese bronce do Instituto Valencia de Don Juan, o sacrificador a punto de clavar a espada no pescozo do carneiro, a importancia do machado como instrumento sacrificial, que tamén moi típico das representacións romanas, ou a presencia de victimarios desa figura humana con machado que atopamos no bronce de Celorico do Vasto e que tamén aparece nas representacións de época romana. Todo isto, ademais, nun contexto moi amplo de interacción co mundo romano que nun proceso de conquista que durou máis de un século. Dende a primeira campaña de Bruto, no 137 antes da nosa era, ata o remate da conquista por parte de Augusto da Península Ibérica coas guerras cántabras. Este é un momento no que dura máis dun século, no que a presencia romana non está consolidada no cuadrante noroccidental da Península Ibérica, na que seguramente houve incursións de castigo, contactos culturais que non foron necesariamente violentos en outras ocasións, pero que, en todo caso, está dando lugar a unha interacción que é culturalmente moi interesante. Co un sistema administrativo homoxéneo que únicamente se acarga a partir do final das guerras cántabras do Lanzarote antes da nosa era, coa conquista definitiva do territorio por Augusto. Destes momentos, pois temos obxectos castrexos que chegaban a mans romanas, como por exemplo este lingote aparentemente de estaño, que ainda non podido ser analizado, unha representación dun trisfén que vemos aquí, estes fragmentos de este pequeno lingote de ouro que aparece no castro de no xacemento de Choix de Alcompey, Santarém, probablemente relacionados con racias con capturas de material durante a campaña de Bruto. Tamén certas sítulas castrexas que aparecen en localizacións meridionais, pero ao mesmo tempo, neste momento, temos pois certos obxectos romanos e moedas que chegan a mans indígenas, na circulación de obxectos en sentido contrario. O máis significativo, por exemplo, é o conxunto de albareños, un tesouro de máis de 5.000 denarios, e ao menos uns 9 lingotes de plata, dous deles coa marca Caesa, que se considera o tesouro dunha unidade militar que acaba en mans indígenas. Mas temos tamén outros tesouros semellantes. Neste momento, acontece tamén o xurdimento dos sóbitas, deses enormes castros, os cais viteiros, é unha magnífica, un magnífico exemplo, e que corresponde, existe un debate cronolóxico respecto a se estes ópidas xurden antes do inicio da conquista romana ou son unha resposta precisamente a partir do século II a esa presión militar no noroeste peninsular. En todo caso, podemos ver que a concentración, e isto non é casual, destes grandes ópidas, aquí vemos neste mapa de
de Baix Borràs, té lugar en aquest àmbit occidental, noroccidental portuguès, que o territori que estivo exposto de manera máis dilatada a ese contacto co mundo romano, e que, digo, digamos, o que sufriu de maneira máis clara esas primeiras fases da conquista. Neste territorio atopamos tamén as estatuas de guerreiro que están representadas no mapa da dereita e que se caracterizan por ter normalmente representacións de torques. Moitas destas estatuas, como podemos ver nas que están aquí na colección, falta esa cabeza, pero cando conservan a cabeza ou o pescozo sempre teñen representacións de torques. A única delas a que podemos afirmar que non tiña unha representación de torques con seguridade é esa de Catenudos que vemos na parte inferior. O torques aparece aquí, polo tanto, como un obxecto de prestixio vinculado ao poder, a figura masculina do guerreiro, pero o torques é ao mesmo tempo un obxecto complexo que aparece, por exemplo, nas diademas de moñes, nas turias, nas mans deses xinetes. Moitos destes torques teñen os terminais ocos e unha pedriña, un fragmento metálico no interior que fai que sonen como un sonaxeiro ou como unha xouxe ao axitarlos. E iso que dá sentido a representacións como as que vemos aquí. Pero torques tamén, en canto obxecto complexo, aparece, como víamos, nestas representacións sacrificiais, de maneira moi clara e moi redundante. A Oribería do noroeste peninsular, vou xa rematando, é unha das máis importantes do occidente europeo, sen dúbida alguna, e é importante non só polo seu valor estético, polo número de achados, senón tamén porque nos informa sobre moitos aspectos das sociedades dos castros: a desigualdade social, a innovación e a transmisión tecnológica, a ritualidade, como vimos de ver nos bronces, a arqueoloxía de xénero, ou incluso a adopción dunha economía monetaria. Esta Oribería está vencellada, sen dúbida, á riqueza aurífera do noroeste ibérico, que empeza a ser explotada por Roma, que tan pronto remata o proceso de conquista de maneira moi intensiva, con áreas mineiras como as que vemos aquí nesta fotografía, que corresponde ás médulas, pero, sen embargo, todo apunta a que o ouro, a maneira principal de obtención do ouro en época pre-romana, sería mediante o bateado de placeres fluviales, de sedimentos nos ríos, un procedimento que describe Estrabón e que se realizou até hai escasas décadas en certos ríos do noroeste ibérico. Incluso na actualidade, pois hai bateadores aficionados que se ven a buscar pepitas de ouro. Ese ouro contén cantidades de prata de maneira natural que están entre o 25-30% aproximadamente. Pero, sen embargo, o que temos, se vemos aquí, este gráfico representa a composición da colección de Oribería do Museo de Lugo, temos en verde as pezas da Idade do Bronce, que son de ouro sinalial, como digo, nesas composicións entre o 10 e o 25% de prata, pero logo temos moitos ouros que teñen cantidades de prata superiores, como podemos ver aquí. O cal quere dicir que a esas pepitas de ouro que procedían tanto de minas como, sen dúbida, dos placeres fluviais, logo para alear ou para obter as xoias, o que facía era mesturarse ou engadirse cantidades adicionais de prata, que seguramente están chegando ao noroeste tamén nese momento de interacción con Roma. Este é un artigo que veño de publicar con meu colega Óscar García sobre os lingotes de metais nobles do noroeste ibérico. E aquí vemos representados no norte de Portugal estes triángulos de cor negra, son lingotes de prata, e, sen embargo, os cadrados de cor amarelo, que, como vemos, aparecen sobre todo no territorio galego, un par de achados en Portugal, que son no tesouro de Estela, na cidade de Terroso,
que son lingotes compostos dunha liaxe, dunha mestura de ouro, de prata e de cobre, pero en composicións que non corresponden coas das xoias castrexas. Que quere dicir isto? Pois que seguramente esos lingotes son de época tardía e están vencellados á produción dunha serie de xoias que temos xa nos momentos finais da Olivería dos Castros, que se caracterizan por ter un núcleo interior menos noble, un feltro normalmente de prata ou de bronce, e que están recubertos por unha superficie dourada, sea con forma de chapa, sexa con un dorado, un dourado, unha amalgama de mercurio, ou sexa con arabios enrolados de ouro. Polo tanto, se fundimos este tipo de pezas tardías, sí que teríamos composicións como as que vemos nestes lingotes da zona septentrional. Polo tanto, aquí o que estamos vendo tamén son certas tradicións distintas no que se refire á circulación destes lingotes en metais nobres que se están desaurizando ou acumulando, guardando en acorillos nos momentos finais do mundo dos castros, seguramente xa en contacto con o mundo romano. Na zona máis próxima ao contacto con Roma, estes lingotes están, o que temos son basicamente, por decirlo así, lingotes de prata, e na zona superior está, por lo tanto, circulando tamén esta prata xa un valor probablemente premonetal, e na zona máis ao norte, estes lingotes de aliaxe, ouro, prata, cobre, vencellados, como digo, a esa producción de pezas con núcleos en metais menos nobles. Os lingotes de prata son pratas bastante puras, seguramente de procedencia meridional, cun tamaño e un peso bastante estandarizado, este de sobrinho de calvos de Randín, con pezas relativamente bastante semellantes ás do castro de Alvarellos, tamén semellantes en peso. Vemos que moitas delas teñen cortes a cincel, tamén o que confirma ese texto de Estrabón relativo a que estas poboacións facían pagamentos cortando fragmentos dun disco de prata. Aquí vemos eses cortes a cincel. E este é un exemplo dunha peza do ámbito septentrional, dun castro cerca de Santiago de Compostela, o castro de Recouso. Esta é unha masa de fundición que pesa case un kilo de peso e no que tivemos, atopamos restos de carbón que podemos caracterizar con microscopio electrónico e datar o carbono 14. Polo tanto, xa para rematar, recapitulando, quixera destacar a importancia dun tipo de sacrificio con víctimas animais combinadas e xerarquizadas, un tipo de sacrificio que ten unha ampla representación ou dispersión no occidente da península ibérica, e dos cais este bronce de Vilela, que temos aquí na Sociedade de Martín Sarmento, podería ser, quizáis, un precedente ou unha variante, por decirlo así. Estes sacrificios de animais, os caldeiros que aparecen representados, os torques, a olivería, sen dúbida existían con anterioridade aos inicios da conquista romana, pero son manifestacións que experimentan relevantes transformacións baixo o contacto con Roma. Experimentan transformacións, pois, tanto ese rituais sacrificiais, como tamén acabamos de ver no caso da olivería. Creo que neste sentido é interesante superar esa contraposición que tantas veces dominou a investigación sobre os castros e o proceso de romanización do noroeste, que é a contraposición simplista entre o indígena e o romano, ou isto é castrexo ou é romano. Moitas destas cousas que estivemos a ver nesta conferencia, as representacións sacrificiais, as inscripcións, certas manifestacións da olivería, en realidade non son nin locais nin romanas, son precisamente un producto desa hibridación, desa mestura que se produce nestos momentos. Son manifestacións que non existirían sen ese pouso local, sen esa cultura pre-romana, pero que tampouco teñen chegado a existir sen ese aporte
dos contingentes e da cultura romana, por decir así. Y en este contexto también me parece importante destacar esta idea da estandarización ritual que representan estes bronces, que por un lado adosan a importancia do toro, que son un objeto polisémico, que o mesmo é un adorno de prestixio, un objeto de prestixio vencellado a esas guerreiros, a esas entes guerreiras dos castros, mas que tamén é unha ofrenda, como podemos ver nos rituais sacrificiais. E que, como digo, todo ello nun marco dunha estandarización ritual importante que vemos neses bronces con unha recurrencia moi clara de motivos que aparecen pois ao longo dun espazo xeográfico bastante amplo, como decía, de 200 km en línea recta, dende os situados máis ao sur ata os situados máis en ámbito mediterráneo. Nada máis pola miña parte, agardo que lle resultase de interese a conferencia e fico tamén á súa disposición por se quixeren plantexar algún comentario ou algún pregunta. Moitas gracias. Também o torque está exagerado na relação com o outro, não é? Isto
será uma estilização, será uma questão de estilo representar-se com esta diferença de dimensões, ou devemos colocar a hipótese de toque de retoques da própria mãe? Bem, conhecê-lo se conhece, sim, como muito bem sabes. Pero, sem dúvida alguma, eu creo que sim, que é uma estilização, é uma representação. Aquí hay una voluntad clara, ¿no?, de representar un toque de grande tamaño, quizás un significado alegórico, simbólico. Yo tengo un colega que quizás algunos de ustedes conocerán, de la Universidad de Santiago, catedrático de Historia Antigua, Marco García Quintela, que está, va a publicar próximamente un libro sobre este tipo de sacrificios galaico-lusitanos. E plantexa a hipótese de este torque ser unha manifestación, unha epifanía da divinidade, unha manifestación da divinidade. Eu, en realidade, non estou, vamos, non sei, non estou convencido desta hipótese, mas o que é evidente que hai esa vontade de representar aí un objeto destacado, de enorme tamaño, mas eu creo que un tamaño sobredimensionado por razóns simbólicas. Desde logo, o torque máis grande que conhecemos, creo que este de Burela, no norte da provincia.